A formación profesional achégase ao rural a través das aulas nómades que se poñen en marcha por primeira vez este curso en Galicia. Son aulas itinerantes que xa están funcionando nos institutos de Laracha e de Ames. Dous institutos de Ames e Laracha estrean este curso as aulas nómades, un programa experimental e innovador para mellorar a oferta formativa básica no rural. Ata non hai moito, neste instituto de Ames tiñan 200 alumnos, agora hai 870 matriculados. Non nos quedaban xa aulas dentro do centro, por iso tuvemos que recurrir a que nos fixeran algo para poder impartila. Imaxe persoal, eses son os estudos cos que se estrean estas aulas nómades. Son nómadas porque permitirá que no seu momento podan trasladarse a outro centro educativo, se ese é o caso, para que tamén non teñamos a mesma oferta de xeito continuado nos centros, senón que poda haber unha oferta variada. A incorporación deste ciclo permítelle á rapazada da contorna estudar o que queren sen ter que trasladarse. O máis próximo que terían é no IES Lamas de Abade, que pasa que un ciclo o básico de peitado e estética sempre está cuberto, entón ofrece esa posibilidade de ter máis opcións e eles veñen aquí felices porque moitos son da contorna, ¿no? E non ter que desplazarse a Santiago moito mellor. Me llamó mucho la atención de que lo tuviese cerca y vine y me apunté y estoy contentísimo. O deseño, acondicionamento e a instalación de fontanería, electricidade e climatización da aula realizounos o alumnado dun centro de FP de Lugo. Ven que as súas prácticas, a elaboración do seu traballo, ten un fruto. Esta aula non ten nada que endexarlle a outras. Total e absolutamente confortable, inclusive podemos decir mellor que moitas delas, porque temos todo preciso e necesario e de feito eso, está feito xa por propios alumnos de FP e iso que máis a enriquece, que é de FP para FP.